Ola, moi boa tarde a todos. Aquí iniciamos a sesión de informes. Temos connosco a Con, Casares Berg e a Francisco Javier Núñez Alonso. A Con ven é un informante do Consello da Cultura Galega polo Observatorio da Cultura Galega. Entón, imos comenzar por el e logo a seguir o actual director do Centro Dramático Galego, Francisco Javier, nos dará o seu informe e a súa previsión. O título do traballo que vai a desenvolver a Con é sobre o teatro galego, creadores, xestores e públicos. A Con, cando queiras, tes máis ou menos media hora, o sea, 20 minutos, media hora, xa empezamos a... Pois, moitas grazas. Vou facer unha breve presentación dunha investigación realmente grande, unha investigación voluminosa que foi preparado para este congreso. Foi unha investigación consensuada cos representantes do sector dunha maneira ou doutra, polo menos cos interlocutores que tiña naquel momento o Consello da Cultura Galega, e partía dunha análise onde se detectaba que non había realmente unha diagnose que puxera así, que había algúns traballos parciais, pero non había, ou se nos dixo que non había unha investigación que puxera en relación os tres protagonistas principais do sistema, que serían os profesionais, os creadores, os que programan, os xestores dos teatros e os públicos que conforman a demanda de teatro. Bueno, o traballo, ademais de estudiar estas tres poboacións para presentar en este congreso, que iba a ser en marzo, como, pola razón da pandemia e a situación de emerxencia sanitaria, o Consello da Cultura fixo diferentes traballos de seguimento de como afectaba isto o sector cultural e, sobre todo, as empresas e os seus traballadores. Fixéronse varios análises, un deles o que se chamou o barómetro, que se fixo en xullo, o barómetro da cultura, que era para ver un pouco como afectar o confinamento e os primeiros meses pós-confinamento de xullo. Entón, o que fixemos para este congreso, aproveitando que había que facer esta presentación, fixemos unha análise específica das empresas do sector das artes escénicas para ver como lle afectou estes primeiros meses. O traballo é un esforzo importante para unha institución como o Consello da Cultura Galega, sobre todo porque implica non utilizar recursos propios como o seu personal, que iso está para isto, sino que implicou facer un traballo de campo importante, porque agora, como veredes, hubo que preguntarlle a moitísima xente. O primeiro, o universo dos creadores partiu de diferentes ficheiros de datos fornecidos pola Asociación de Actores e Actrices de Galicia, polo que conforma a escena galega, tamén por parte da Academia Galega de Teatro. Xuntamos 380 registros e, ao final, despois de depurar, con xente que xa causara baixa ou que fora, ou duplicados, este tipo de cousas, permitirnos facer 252 enquisas, que é para un universo así, unha marxe de erro máis que aceptable. Canto aos xestores, foi un pouco máis difícil de localizar, porque non contábamos con un directorio como tal, entón creamos a partir da Rede Galega de Auditorios, outros directorios públicos de espacios escénicos que estaban agora en activo, o típico procedimento de bola de neve, que é preguntarlle se se coñece algún outro espacio no Concello ou cerca do Concello, ou de algún que nos non tuéramos, que nos fixo ao final facernos con unha base de datos de 209 espazos. Eso sería, preguntamos a 169, eso tamén, digamos que basicamente
o que temos agora é a realidade, non hai ningún dato que teña unha variación tan grande como para invalidalo, aínda que algúns dos centros que cualitativamente se supón que poderían ser moi relevantes, nos costou traballo conseguir respostas, de unha maneira ou outra veces son negativas encubertas cando dilatase moito o procedimento, pero a efectos estatísticos non supón absolutamente nada, porque variacións do 3% non invalidaría ningún dos achados que temos. En canto os públicos, fixeronse 1.137 enquisas, isto claro, isto estaba limitado polo momento no que se fai, isto non pode estar un ano facendo, faise nun momento, entonces seleccionaronse unha serie de espectáculos en función de variables que intuitivamente pensaríamos que poderían explicar cousas, como son o hábitat, a capacidade, o aforo, a titularidade, o tipo de público, a lingua do espectáculo, algúns dos xéneros. Ese número de enquisas foi máis do que se esperaba. Se fose unha poboación infinita, que o é, obviamente, porque son máis de 100.000 personas, estaríamos falando tamén de erros baixos, por baixo do 3%, é dicir, tamén é unha enquisa moi boa, grande e boa. Bueno, empezaríamos cos perfis, que moitos coñeceredes, pero algunhas cousas interesantes aparecen aquí. O perfil do público é basicamente femenino, de 42 anos, 57 con estudios universitarios, iso é máis do dobre que o conxunto da poboación. Ingresos medios en torno a entre 1.200 e 1.800, un pouco menos da media de fogar, os ingresos por fogar, case a mitade reside nas cidades e un 30% en poboacións medianas. Acuden, de media, 6,7 funcións, según declaran. Isto, claro, dinos que hai unha disparidade enorme, moita desviación típica. Hai un 15% que serían os que son moi fiéis, que van moito, 10 veces o ano, e o resto, pois, bueno, bastante menos. Influe positivamente o nivel de estudios e os ingresos na asistencia, na cantidade de asistencia. E os desplazamentos son, bueno, como podría esperarse, máis do rural ao urbano que ao revés. O gasto medio tamén é moi alto, polo que detectamos, pero este gasto sí que non, se a asistencia sí ten certa relación co nivel de ingresos, o gasto non ten relación co nivel salarial, o que se podería facer pensar que depende moito máis do gusto ou da afición polos espectáculos en vivo que polos ingresos. En canto digo que son satisfeitos, logo veremos unha enquisa de satisfacción ao final, creo que era a mellor forma de definiros cunha palabra sola, por eso puxen eso aí, despois falaremos da súa satisfacción. En canto aos programadores de teatro, os xestores, tamén unha muller duns 49 anos, funcionaria ou persoal laboral, sobre todo de concellos ou de algunha outra administración pública. No 82% dos espazos, as tarefas de programación fai nun personal que tamén fai outras cousas, o 82%. O 40% carece de formación específica. Só un 20% ten algún tipo de formación regrada no ámbito da xestión cultural en xeral. 7 de cada 10 non teñen experiencia previa en xestión cultural, casi o 90% non se dedica exclusivamente á programación e o 90% prácticamente tamén non ten unha retribución específica por facer eso. En xeral, diríamos que se trata de un perfil pouco profesionalizado, con un nivel máis ben baixo de formación regrada no ámbito da xestión cultural e sin experiencia previa nin de dedicación exclusiva. No caso dos profesionais, son máis homes que mulleres, pero, bueno, casi igual. A idade media tamén é similar, 45 anos. Un 73% ten titulación universitaria, o triple, que o conxunto da poboación, pero que, ademais, o 45% ten unha formación universitaria dentro relacionada dunha maneira ou outra con as artes escénicas. O 60% fixo cursos específicos relacionados coa súa profesión.
Logo, a súa situación laboral cambia moitísimo duns a outros tamén, o sea, ainda que hai unha media de participación en 12 meses de 25 funcións dunha maneira ou doutra, segundo o seu perfil profesional, o certo é que casi un terzo, un pouco máis dunha cuarta parte, un 27%, non participou en ninguna. Logo hai un 15% que participou en 50. É dicir, hai bastante distancia entre uns e outros. Os que tiveron millores retribucións e traballaron máis tempo fixeron bastante ou parte da súa actividade fora de Galicia. A media de tempo de traballo de labores específicas de artes escénicas son 6 meses, un pouco máis de 6 meses. Pero unha cuarta parte non traballou nada no último ano en cousas relacionadas con as artes escénicas. A maioría, claro, con este panorama compatibiliza o seu labor con outros traballos. Só un 31% percibiu ingresos salariais únicamente das artes escénicas. Incluso entre os que ganan máis e traballan máis, tamén adoitan ter outras fontes de ingresos non relacionadas con as artes escénicas. E tamén son moitos os profesionais que desenvolven varias profesións dentro das artes escénicas. Hai un dato que é que, se calculamos as percepcións que veñen solo das artes escénicas, diríanos que o 61% non acadaría o salario mínimo interprofesional a partir do labor das artes escénicas. Só un 11% traballou en compañías con máis de 50.000 euros de ingresos. Inda que non era obxectivo analizar os espazos, ao final, obviamente, utilizamos como variable independente, entón, despois vou nos describir brevemente para que nos fagamos unha idea de como son, inda que, vos sabredelo probablemente mellor que a nós. O 93% son públicos, a metade en concellos pequenos. No rural concéntrase a boa parte deles, pero adoitan ser pequenos, moitas veces son espacios multiusos, teñen unha programación máis ben esporádica. A gran maioría dos espazos conta con un orzamento pequeno, son un 16%, ten un orzamento de máis de 50.000 euros, e son un 6,5% que ten uns ingresos superiores por venta en billeteira dos 50.000 euros. Hai unha grande incidencia de programación de balde, 57%, fai funcións só de balde. O que detectamos é que se a maior parte dos espazos se concentran no rural, son espazos pequenos, con poucas funcións, que obviamente, claro, reciben poucos espectadores. Son os grandes espacios das cidades, con moitas butacas, unha programación ampla, diversa, frecuente, os que atraen máis espectadores. O dato é, resumindo, o 13% dos espazos da cidade achegan o 43% das funcións e case o 60% do público. No extremo contrario, os concellos pequenos son, como dixen, a mitad dos espazos e atraen o 15% do público, un pouco menos do 15%. Ben, as estrategias de programación e de promoción dos teatros divídese o que ten que ver ca iniciativa, non? A hora de programar, divídese casi a partes iguais entre programadores dun centro específico ou unha rede superior ou algún tipo de entidade ou administración. Son 15% das funcións son iniciativa das compañías artísticas. Nos concellos máis grandes, sobre todo os de máis de 10.000 habitantes, a elaboración do programa de teatro depende dun profesional, mentres que nos pequenos é máis ben un traballo de outra administración. A porcentaxe de funcións programadas por iniciativa das propias compañías aumenta nos espazos das cidades e tamén nos máis grandes, grandes medidos en capacidade de butacas. Nun 73% dos espazos escénicos a programación faise con unha anticipación inferior ao medio ano, non sei se é moito ou pouco, pero, a inmensa maioría están aí, menos de 6 meses.
menos tempo de preparación canto máis pequeno é o espazo en xeral. Un 35% dos profesionais que se encargan da programación escénico acode a ver a obra antes de contratala, ou isto afirma. Pero hai un 45% que fai algunha vez e un 17% que non vai nunca. En relación con esta forma de planificar, vemos que o 42% dos profesionais prepara as obras con unha antelación de menos de 3 meses. Só o 22% adopta dedicarlle máis de 6 meses a preparar unha obra. O tempo disponible para preparar as obras e o tempo tamén que se manteña no repertorio aumenta moito co grado de profesionalización medido en indicadores como máis funcións traballadas, máis tempo traballado, dependencia económica das artes escénicas ou vinculación con compañías con máis orzamento. Canto que ten que ver cos labores de difusión, logo veremos un pouco que se pide destas campañas ou do efecto que poden ter, pero a realidade é que o 100% fai algo, fai algún tipo de campaña de difusión, sobre todo en redes sociais, e, bueno, bastante tamén en prensa, un 72% en prensa, un 40% en carteles, 25% en algún tipo de página web, imprimen folletos un 15%. O 66%, 2/3, fan estas campañas con entre unha semana e un mes antes da función. Pero, bueno, hai un número relativamente alto, un 17% que fan a comunicación na mesma semana ou a veces prácticamente no mesmo día. Os profesionais tamén fan promoción dos seus espectáculos, prácticamente todos, 87%, tamén, sobre todo, en redes sociais, pero tamén en prensa e radio. Só o 18% con campañas de máis dun mes de antelación. Aquí tamén vemos que o grado de profesionalización tamén implica unha maior intensidade na difusión. Para o público, inda que, bueno, por onde máis se informa, ese 41% é a través de redes sociais, Facebook, eminentemente, inda que tamén hai unha incidencia significativa de Instagram. O certo é que logo hai un 32%, un terzo, que a vía principal, é dicir, moi cerca da primeira é a través das recomendacións de outras persoas. O estudio non profundizou neste aspecto, porque foi unha das cousas un pouco coas que quizás non se contaba, pero realmente sí que parece interesante explorar un poquinho máis ese perfil de persona influente nos gustos teatrais, ou, bueno, na asistencia ao teatro. É dicir, a mí parece bastante que un terzo vaya principalmente porque alguén lle recomendou. O resto de medios son menos usados. Os folletos chegan a un 17% da xente, página web, ainda menos. A maioría enterouse de que había esa obra entre unha semana e un mes, e un 26% na mesma semana. Hai tamén, bueno, supoño que froito desta pouca anticipación na publicidade, hai pouca anticipación na compra de entradas. O 55% dos que foron a espectáculos que facía falta entrada, mercouna na mesma semana. Quizás, en relación con isto, os poucos teatros que ofrecen aboamentos de temporada ou abonos, que son o 14,8%, do público que asiste a ese sitio, só un 6,5% fai uso deles. Non un 6,5% de todo o público, sino un 6,5% dos que asisten a teatros onde hai esta oferta. Ben, en canto á oferta e á demanda dos xéneros teatrais, bueno, os xéneros máis programados en Galicia son o teatro para adultos, 45%, e o teatro infantil, bastante cerca, 33%. Os demais xéneros xa teñen porcentaxes moi inferiores, por debaixo do 10%. O menos programado é o teatro musical, un 3,9%.
O teatro de adulto predomina claramente nos concellos de a partir de 10.000 habitantes, pero nos máis pequenos, no rural, sobre todo, é máis frecuente a programación de teatro infantil e familiar. O público responde con distinta intensidade a isto. A beirande parte das funcións a que asisten, o 59% son de xénero de teatro para o público adulto e un 20% vai a teatro infantil. Un 12% foi a teatro musical, moito máis que oferta. Un 3,7% o circo, un 3,4% a danza. Hai coherencia, non? Obviamente, entre as preferencias e o consumo real, pero tamén se poden detectar diferencias de intensidade. O xénero preferido é o teatro para adultos, seguido dos musicais, e, en última instancia, o teatro infantil. Hai unha pequena demanda tamén de máis comedia, de máis público para adultos, no rural, sobre todo, que é onde menos hai, pero, bueno, son porcentaxes pequenas. Pero, cando se estudia logo a percepción desto, é curioso ver como os programadores e os profesionais tamén coinciden na percepción de que o máis demandado é ese público familiar ou para nenos, ese teatro para ese público. Polo que, ao noso entender, téndese a subestimar un pouquiño a demanda de teatro para adultos. Bueno, o teatro musical tamén está, a súa demanda está infravalorada pola razón que sexa. Non entramos a ver por que ocorre isto, non? Supoño que habrá mil razóns. Pero poden ter que ver algunha destas disonancias, polo menos no caso do teatro familiar, que, aínda que a maioría do público non ten ningún interés neso, as que conviven con nenos sí teñen un interés moi alto. Eso sí que o percibimos. A xente que ten nenos de menos de 12 anos teñen un interese alto e poden amosar unha demanda moi significativa. Ademais, terán certo efecto de arrastre. É dicir, é unha persona que nos contesta na enquisa, pero leva a 2 ou 3 con el. É dicir, que é posible que ainda que aparentemente a demanda é menor que a oferta, sí que poda ter unha base real. En canto ao teatro musical, aínda que sí se detecta esa demanda, o certo é que a oferta é pequena e son poucos os profesionais galegos que traballan neso. Supoño que parte desa demanda, isto non o di o estudio, é unha suposición miña, non? Cando ves estas diferencias tan grandes, imagino que parte dese consumo se fai fora daqui. Non parece nada raro, non? Bueno, se non se pode satisfacer, pois tamén habrá outras razóns, máis alá de que non se programa. Supoño que, bueno, calquer aficionado entenderá que será máis caro de producir, non? Non está no estudio, pero sí que se podría especular por aí. En canto ao teatro infantil, é importante relacionar esa percepción da demanda con un feito, que é que o 26% dos profesionais participa en este tipo de obras. Nos o que vimos é que a participación en obras deste tipo de teatro para nenos, permite aos profesionais alongar a temporada de traballo, incrementar o número de funcións e, en xeral, ter unha vinculación salarial máis estreita co mundo das artes escénicas. É algo, digamos, unha parte importante do traballo do sector en conxunto. Ben. Tens que ir rematando. Teño 3 minutos, non? Sí. Casi me dá tempo a eso, creo. En canto á lingua, que eu creo que é moi importante, porque de alguna maneira nos enlaza ca produción propia, non? É dicir, polo que teño entendido, a lingua galega e o teatro galego teñen unha relación moi intensa, todos os indicadores de lingua son positivos. É dicir, son a maioría das funcións, a maior parte da asistencia e a maior parte da preferencia. É dicir, e ademais a preferencia é máis intensa entre a xente máis nova, pero con moita diferencia. Non entro nos detalles por falta de tempo, pero iso está absolutamente claro. Solo hai un segmento onde hai unha preferencia polo castelán de máis do 20%. Xa non estou falando de máis protección. E son os maiores de 65 anos das cidades, nada máis. É dicir, que hai unha preferencia en todos lados. Que lle falta a este sistema? Que aspectos hai para mellorar?
o persoal dos teatros detecta problemas técnicos e problemas estruturais. Algo parecido ao que os profesionais ven problemas de butacas, de iluminación, tamén demandan os profesionais algo de incremento de personal e de melloras de personal dentro dos teatros, pero logo o público isto todo non lle afecta demasiado. Os problemas principales para o público son chegar ao teatro e principalmente aparcar cerca do teatro. Espontaneamente, máis dun terzo, a máis da mitad, tuvo algún problema relacionado con isto. É dicir, que é unha variable importante. En canto ás cousas a mellorar, efectivamente, a difusión é algo no que coinciden profesionais e público, pero sí que hai unha disonancia nunha cousa relacionada co precio, que tamén pode ter que ver, pois unha cousa é o que percibe o que fai algo e outra cousa é o que o consume. E sí que hai esa disonancia, non? Casi o 60% do público entende que unha rebaixa nos prezos lles axudaría e os profesionais creen que non. Tamén é certo que non é o mismo produto do profesional galego que o que consume o público galego. Non é exactamente o mismo, non? Hai unhas certas diferencias. En canto a demandas para mellorar a relación cos programadores, está moi frecuente o que ten que ver con crear espacios estables de negociación, feiras, congresos, este tipo de cousas para que programadores e profesionais podan estar xuntos. Pídese un cambio de actitude en relación con esta profesionalización, pero, bueno, visto como era o perfil, tampouco parece nada descabellado. En canto á satisfacción do público, pódese resumir, se estou fora de tempo, nun notable para os espazos e nun sobresaliente para o espectáculo o que foron nese momento, acadando os actores a máxima puntuación. Un minuto para explicar que pasou desde marzo hasta aquí. No barómetro da cultura galega fixemos unha subdivisión de sectores culturais en función das clasificacións estándar e permítenos ver en conxunto as artes escénicas, xunto con musicais, obviamente, como están vivindo estes meses. Bueno, o sector cultural é un dos máis afectados por esta crise e o dos espectáculos, o das artes escénicas en concreto, está peor que a cultura. Un 82% das empresas non pudo manter a actividade durante un confinamento, o doble que o total das empresas da cultura, e en xullo, a finais de xullo, un terzo aínda non tiña ningún tipo de actividade. Un 51% tuvo que facer un ERTE, fronte ao 30 e tantos por cento do resto do sector. Un 25% vese abocado a facer despedimentos no que queda de ano, ou eso prevén. Un 78% van a ver a súa facturación afectada en máis dun 75% durante este exercicio, o que queda del, e o que se demanda, bueno, basicamente, dunha maneira ou doutra, máis gasto público e menos tipo de bonificacións para seguros sociais e impostos. Non hai unha visión positiva en xeral, pero, bueno, sí que hai, e remato con isto, un 21% dos xestores que creen que todo isto pode, ao final, significar que haxa, ao final, certa implicación por parte das administracións públicas e incluso un 15% se atreve a decir que é posible que isto pode servir para aumentar a profesionalización. Pois nada máis, isto é o que lles quería decir e o que esperamos é que este traballo, que se pode afondar moito nele, está a súa disposición para que o consulten, incluso os datos que hai, se pode profundizar neles todavía moitísimo máis, sirva para tomar decisións e planificar, que ao fin e ao cabo é o que queremos que se utilicen os datos para que teñan esa utilidade. Nada máis, moitas gracias. Moitísimas gracias, Acón, pola túa intervención, que seguro que nos vai a ser moi valiosa, porque é un punto de vista desde un observatorio independiente da cultura. Ben, e agora vamos a falar do CDG con Francisco Javier Núñez, as liñas a seguir polo CDG para
o 2030. No horizonte. Boas tardes, son Fran Núñez. Francisco Javier normalmente chamame miña nai cando ten algo que reprocharme, simplemente. Que bueno. Entón, claro, generábame certa tensión. Claro, pero é que tes un cargo moi importante e é para que... Sí, pero o Francisco creas. Javier genera. Cando cheguei dixeron que por transparencia tiña que poñer no nome do correo electrónico da Xunta todo o meu nome, francisco.javier.ta. Por transparencia, dicía, por eso non me encontra ninguén. Por Fran Núñez o mellor, pero por todo o nome non. Agradecer en primeiro lugar o convite para estar aquí, para falar, para soñar, para imaginar un centro dramático co 2030 no horizonte e agradecer á organización o traballo que están facendo e o espectacular que está sendo este congreso durante esta xornada. O informe que elaborei é, primeiro, contextualizar que son, digamos, as institucións públicas e como están neste momento nun cambio de paradigma dende as últimas décadas. Entón, pensar no 2030 hoxe revélase complexo, nun contexto de pandemia no que a incerteza é a única certeza e nunha sociedade que infelizmente camiña dende hai tempo cara a dictadura do inmediato, pensar no futuro é un acto de rebeldía. Estar hoxe para falar do futuro dos teatros públicos neste primeiro congreso do Teatro Galego é importante, pois o CDG é presente, pero un presente ben asentado no pasado e que terá, sen dúbida, un vizoso futuro pola fronte. Dentro da dificultade que supón hoxe pensar no futuro, ocórreseme que unha boa estrategia, dada a miña vinculación co mundo académico e ca investigación, que levo en paralelo a actividade escénica, pode ser comezar por facernos preguntas, observar o contexto e, se cadra, facer unha achega tentativa dunhas liñas de traballo de cara ao 2030. O teatro, as artes escénicas en xeral e a cultura no seu conxunto gozan tradicionalmente na Europa continental dun apoio e protección pública que en maior ou menor medida os coloca a par da sanidade e a educación. Así, é un dereito da cidadanía e, baixo esta perspectiva, é un deber da Administración prover a sociedade de bens culturais e garantir o acceso da poboación aos mesmos. Isto, a Administración, o Estado, pode facelo de xeito directo, producindo, distribuindo e fomentando o consumo destes bens ou de xeito indirecto, concertando ou impulsando a produción destes e a difusión da man da iniciativa privada. Neste contexto é que naceron os teatros públicos, os museos e as bibliotecas, que van dende grandes infraestructuras nacionais ata pequenos espazos locais. O modelo de teatros, bibliotecas ou museos nacionais, entre os que se encontra o Centro Dramático Galego, mantivo unha lógica decimonónica en moitas destas institucións ate os albores do século XXI. A partir dos anos 50, especialmente nas últimas décadas do século XX, estas organizacións comezaron a mudar estructuras, a mudar fins, a mudar obxectivos. Existe unha abundante bibliografía sobre os teatros nacionais, tanto dende a perspectiva histórica como da construción dun relato identitario, porque, ao final, un teatro nacional xera un relato identitario, e moita bibliografía sobre eso. E como se xera ese relato a través dun territorio e do seu teatro, da súa dramaturgia e da súa creación. Pero, neste caso, recorreremos as referencias existentes sobre bibliotecas e museos públicos para ver unha visión externa, unha visión paralela dentro do sector cultural de como se están facendo as cousas, como están mudando cos tempos, que nos permita tirar conclusións ou, cando menos, repensar posibles camiños para o futuro. Semella a luz da literatura existente comparando modelos e sistemas. Hoxe pola mañán falaban de modelos e falábase de modelos e acordábase que realmente é moi difícil falar dun modelo, dunha modelización, porque unha xeralización e cada institución é moi particular, moi específica e responde, ou debería responder, a un relato cultural propio. Semella, con todas as cautelas, que dentro da literatura os museos e as bibliotecas están máis estudados e levan a dianteira nesta transformación e na análise desa transformación. A finais do XVIII é cando aparecen os primeiros museos, teatros e bibliotecas públicas, algúns antes, algúns despois, que foron evolucionando no seu concepto, funcións e relacións ca sociedade ata o día de hoxe. Nas últimas décadas, asistimos a unha forte crise de identidade dentro deste tipo de institucións, cuxo futuro terán que ir definindo as políticas públicas dos territorios. Os museos públicos, dende a súa creación, foron evolucionando de xeito natural dende un lugar de preservación e colección a un lugar de estudo, investigación e difusión.
Do mesmo xeito, as bibliotecas públicas teñen pasado de ser un instrumento ligado ao poder nos seus comezos até ser unha institución documental que apoia a educación, a cultura e o desenvolvemento persoal a día de hoxe. Para poñer un exemplo, o comité de como nun período moi breve de tempo mudou o concepto, por exemplo, do que un museo, que podería repensarse cal é o concepto dun teatro nacional. Os museos, no ano 47 e no ano 74, o Comité Internacional de Museos fixe unha definición. A do 47 é museo como toda institución permanente que conserva e presenta coleccións de obxectos de carácter cultural ou científico con fins de estudo, educación e deleite. Pero no 74 a definición pasa a ser institución permanente sen fins lucrativos ao servizo da sociedade que adquire, conserva, comunica e presenta con fins de estudo, educación e deleite testemunhas materiais do home e o seu medio. E do mesmo xeito define que espazos serían museos e empeza a definir institutos de conservación, monumentos arqueolóxicos, institucións, e no 83 amplía a parques naturais, a arqueolóxicos históricos, centros científicos planetarios. Existe, polo tanto, a tendencia nos museos a abrir miras do que inicialmente se consideraba un museo cara a outros camiños. A cuestión en torno ao teatro sería se pode existir un teatro nacional dentro das fronteiras dun propio teatro, fora do espacio arquitectónico, se a tendencia pode ser a recuperación do espacio urbano por parte dos teatros públicos para establecer novas vías de relación coa sociedade, pero Pierre Judy, no 89, dicía ou pronosticaba con isto dos museos: a finais do século XX, o mundo corre o risco de converterse nun xigantesco museo. É dicir, se todo é museo, nada é museo. Amosa, entón, unha preocupación pola musealización que existía, igual que xa no 67 Guy Debord falaba da sociedade do espectáculo ante a posibilidade de que a espectacularización da cotidianidade do día a día acabase comendo o terreo e o interese polo que é o propio teatro. Hernández reflexiona que está a pasarse do carácter sacro do museo a concepción de museo-mercado. Isto podría ser moi aplicable tamén a un teatro público. É dicir, pásase do carácter sacro do museo a concepción de museo-mercado que oferta produtos culturais que son consumidos polo gran público e, como todo produto de mercado, debe renovarse constantemente. E aí onde fala de que un dos produtos dos museos máis consumidos, perdón que estou me move moito no micro, un dos produtos máis consumidos son as exposicións temporais. Este feito no ámbito das artes escénicas pode ser o que Taylor no 16 ou anteriormente Chipola e Pomerene falaban da festivalización da cultura e dos espectáculos. Hoxe, pola mañán, Guillermo Heras tamén falaba da importancia dos festivais como Eixos Vertebradores, moitos en América Latina, co risco que supón tamén a nivel global e sistémico convertir programacións específicas no regular, ou así o reflexionan diversos autores. Aquí Xuten, un autor, sinala as diferencias entre un museo, o que el considera un museo tradicional e o que sería un museo moderno ou con outras perspectivas. Dicía, o museo tradicional se Cristina, que foi miña mestra de voz, precisou beber, eu non podo ser menos. Entón, un museo tradicional, puramente racional, é un museo especializado, orientado cara ao produto final, centrado nos obxectos e orientado cara ao pasado, que acepta únicamente orixinais, que ten un enfoque formal, un enfoque autoritario, que ten un objetivo científico e confórmase frente a unha orde establecida. E o museo moderno colócao como un museo que ten en conta tamén as emocións, que pon de manifiesto a complexidade do mundo que o rodea, que está orientado cara ao proceso e non tanto cara ao resultado, que tenta visualizar os obxectos, que se insire na realidade presente tendo en conta tamén o pasado, que acepta copias non só orixinais, que ten un enfoque máis informal, que ten un enfoque comunicativo máis aberto e que ten un carácter fronte ao outro máis creativo e popular e que está orientado á innovación. Trátase dun modelo máis inconformista que tende á renovación. Abad sinala que dos aspectos máis destacados das bibliotecas, e isto tamén aplicado a un teatro, é que é a sociedade a que fai a biblioteca pública.
É dicir, é a propia sociedade na que se insire a que acaba definindo a institución, salvo que esta viva de costas totalmente o seu relato cultural. A permeabilidade, polo tanto, pode ser unha das características futuras deste tipo de infraestructuras. Na actualidade, existe unha disonancia entre o modelo tradicional decimonónico que aposta por novos modelos que cristalicen no século XXI. Esta disonancia, por exemplo, está que as ideas e conceptos teóricos sobre xestión de espazos públicos contemporáneos non se corresponden ca realizacións prácticas, especialmente no caso de institucións anquilosadas. É difícil aplicar unha teoría xeral a institucións moi diferentes en tamaño, contido, funcionamento e contexto. Por outro lado, as deficiencias das políticas públicas ligadas ao curtopracismo por parte da Administración e tamén por parte dos propios sectores e a escaseza de orzamentos e a falta de persoal fai que non se poida construir unha base sólida de traballo. E, por outro lado, nos museos e bibliotecas públicas falan de que o medio, e pode aplicarse tamén a un teatro, o medo a perder a esencia orixinal da institución como o santuario da cultura fai que sexan menos permeables ao cambio. O contexto actual comeza a marcar a tendencia deste tipo de institucións nas seguintes direccións. Hai un cambio de interese que pasa do obxecto cultural como elemento central cara a comunidade. Hai un cambio de interese que pasa do obxecto cultural e o interese focalízase na comunidade, no público e nos usuarios. As institucións como entes sociais deben adaptarse ao cambiante contexto no que se insiren, fomentando, entre outras cousas, a colaboración entre institucións e asumindo o impacto das novas tecnoloxías. Falan de xerar espazos vivos, dinámicos, participativos, en constante diálogo cos seus públicos e cos obxectos da creación. A xeración de experiencias participativas, mellorar a accesibilidade, fomentar a conciliación, tanto dos profesionais como dos públicos, personalizar as ofertas. Hai un cambio de concepto, do valor artístico da obra, do espectáculo, da publicación, do cadro, do sitio arqueolóxico, a súa valoración como un elemento documental, reflexo dun contexto e dunha sociedade. Amplíanse os límites dos patrimonios, é dicir, agora non só patrimonio material, hai unha valoración do patrimonio inmaterial, e nas artes escénicas amplíanse a novos formatos, hibridacións, etc. E hai unha descentralización. Falan de que as institucións nacionais tradicionais quedan desfasadas e deben atender a multiplicación de novos pequenos espazos. Cara ao futuro, unha institución pública, museo, teatro, biblioteca, ten, segundo isto, unha tripla responsabilidade: preservar a integridade do noso patrimonio, contribuir á evolución da nosa sociedade a través da educación e fomentar a creación dun patrimonio futuro. Estes son os tres eixos, pero o reto é conxugar estas tres vertentes, pois moitas institucións adoitan estar centradas soamente nun destes tres aspectos. No caso do teatro, outro reto é definir cal será a transformación e como crear estruturas máis dinámicas, participativas e socialmente responsables, sen deixar de ser un elemento central da creación escénica e garante da creación cultural dun país. Agora, se vos parece, o que propoñía era pensar que estamos no 2030 e estamos falando do Centro Dramático. Nun exercizo de ilusión, falamos de que nese momento o Centro Dramático é un proxecto global que está centrado principalmente na creación e produción e que produce, por un lado, clásicos galegos, clásicos universais e, por outro, dramaturxia contemporánea galega, dramaturxia contemporánea universal. E céntrase como elemento central do sistema teatral en facer de ponte entre a formación, a profesión e a creación e, por outro lado, a audiencia, a sociedade. Nese encontro, por exemplo, habería pontes coa SAD, habería un laboratorio de encontro que esta mañá se falaba e se demandaba, no que os alumnos, egresados, alumnas, poidan facer encontros co personal do Centro Dramático Galego, que podan facer encontros a través do Centro Dramático Galego con compañías, con estruturas, para generar eses encontros e que permitan a súa transición á vida activa dentro dunha normalidade sistémica. Un proxecto que se asiste pois estará totalmente asentado, como é o proxecto NOS, e abrirá fronteiras e permitirá que o alumnado nos últimos cursos poida facer espectáculos compartindo escena con alumnado de escolas doutros países, fomentando a internacionalización futura do noso sector. Haberá, supoño, no 2030, ou eso parece polo que teño aquí, unha xove compañía, ou igual que hai a xove compañía de teatro clásico, pois haberá unha xove compañía ligada ao Centro Dramático Galego. Con relación aos profesionais, haberá unha formación de reciclaxe
de redescuberta, de traballo en paralelo, en colaboración do Centro Dramático, con festivais, coa ESAD, con outras institucións, co Consello da Cultura, e xeraranse coproducións e traballos que permitan, por un lado, a vertebración do noso territorio a nivel creativo e, por outro, a internacionalización dos nosos traballos. E falando dos públicos, da audiencia, que en definitiva é para o que existe o Centro Dramático Galego e as institucións públicas débense á cidadanía e á sociedade que as crea e acolle, haberá un traballo constante ca cidadanía, haberá unha maior participación, órganos consultivos e de encontro e unha personalización da oferta en relación cos públicos. Falando de territorio, debe dar servizo no 2030 á cidadanía e iso pode facelo de dúas formas. Ten o mesmo dereito a gozar do Centro Dramático Galego unha persoa da Fonsagrada que unha persoa de Santiago de Compostela. Pola mañán alguén falaba da falacia dos teatros nacionais cando podía ser un teatro localizado simplemente nunha cidade. Non responde un territorio, non responde unha nación. O Centro Dramático no 2030, polo que parece, responde a esa lógica territorial de ser un teatro asentado en todo un territorio. E iso pode ser movendo as pezas que xiren polo territorio, movendo as propostas de formación, movendo as coproducións con diferentes formatos que cheguen alá onde non chega un espectáculo grande, pero tamén xerando sistemas de mobilidade dentro do territorio que permitan que a xente poida vir tamén a Santiago ou a lugares que sí teñen infraestructura para poder asistir con normalidade, de xeito cotidiano e vertebrado, para ver espectáculos teatrais. Iso permitiría no territorio asentar xiras, apoiar dende o Centro Dramático a colaboración con festivais que son os que se asentan nas comunidades, nos territorios, son elementos fundamentais vertebradores do noso sistema teatral. Ter tamén residencias en colaboración con concellos, con entidades locais, ter coproducións con entidades locais, con compañías asentadas en residencia en entidades locais, en comarcas, que permitan un traballo, como pode haber noutros países, ou como pola mañán facía referencia ás Comedias do Miño, que den servizo a unha comarca a nivel profesional, a nivel comunitario e a nivel pedagóxico. E marcar os fluxos de espectadores dentro e de espectadoras dentro do noso territorio. Falábamos antes da internacionalización. No 2030, esa internacionalización estará vertebrada por unha lógica xeográfica, histórica, cultural e lingüística que temos, que estamos na punta de Europa, no centro do Atlántico, e depende de onde mires o mundo, somos o fin do mundo ou o centro do océano. Se miramos dentro do centro do océano, somos o elemento vertebrador entre América e Europa. E, polo tanto, dende esa perspectiva, o Centro Dramático tecerá pontes con compañías, con estruturas europeas e tecerá pontes con compañías e estruturas de América. E iso é, por unha cuestión lingüística tamén, teceremos pontes coa parte lusófona. Hoxe pola mañán Guillermo Heras tamén falaba diso, da necesidade imperiosa de tecer pontes, alén de con Portugal, que tradicionalmente as temos, co resto da lusofonía, cun xigante como pode ser Brasil, pero sen esquecer, sin descoidar, países que nestes momentos culturalmente son emerxentes, que teñen un talento enorme, como pode ser Mozambique, como pode ser Santo Tomé, como pode ser Angola, que falan a nosa lingua e que podemos xerar vínculos de traballo, vínculos creativos que nos van a alimentar como país e van nos alimentar como sistema teatral. Iso é o que pasa, supoño, no 2030. Eses tres eixos, Europa, América, lusofonía. E neso estará tamén sempre abríndose máis e máis o proxecto Nós. É unha complicación para o Centro Dramático, unha complicación para a escola, pero nese momento teremos a mellor varias vertientes e uns irán a Brasil, outros irán a Austria e construiremos eses proxectos que vertebren, que unan e que fagan. E por último, un eixo central dun teatro público do século XXI é asentarse na dramaturxia, apoiar a dramaturxia, apoiar a escrita non só textual, senón a escrita de textos, escrita de pretextos, escrita de notas coreográficas que permitan a execución posterior de espectáculos. Falaba Núñez Sabarís de como a canonización de Valle sobre as táboas foi despois da súa canonización como escritor dentro da literatura, digamos. Esperemos que no 2030 os autores e autoras sexan canonizados nas táboas, en vida e facendo máis obra. Ou iso é o que pasa.
E por aquí estas serían as liñas nas que no 2030 estaría o centro dramático. Estamos ante un enorme desafío para, dende o presente, construir o futuro. O urxente, ás veces, desvía a nosa atención do importante. 2020 está a ser un ano de urxencias e hai que atendelas. Pero hoxe, o primeiro Congreso do Teatro Galego danos a oportunidade de pensar no importante, en construir co 2030 no horizonte. E por iso quero dar novamente as gracias á organización do Congreso e a todas as entidades que o apoian por abrir esta oportunidade de sementar futuro. Agardemos en 10 anos ver o que de aquí naceu. Moitas gracias. Bueno, moitísimas gracias por soñar tanto. Moitísimas gracias, porque é unha maravilla poder escoitar con ese brío e con esa fouteza e a túa verba chea de futuro. Realmente faz un compendio aí maravilloso, extraordinario, que eu asino ahora mesmo. Eu non sei, ao mellor os compañeiros tamén lles encantaría asinar, non? Todas esas maravillas que todos esos lazos que nos faltan agora mesmo con a situación que temos e que perdimos eses vínculos de comunicación bestial que sempre houbo no teatro. Entón, bueno, eu estou moi esperanzada, vos felicito aos dous pola vosa intervención, me parecen as dúas absolutamente necesarias e bueno, e ven a dar, a min polo menos, que estou así un pouco alonxada neste intre de todo, un pouquiño de esperanza e ademais a ilusión de que pode haber futuro e de que hai soñadores, de que poden levar adiante con risco e con ganas as cousas para frente, non? Entón, bueno, vos felicito aos dous como se forades fillos meus. De verdade. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias a todos por estar aquí. Agora vamos ter unha sesión extraordinaria de resumo de todo o día aquí con o señor vicepresidente da Academia, don Eduardo Alonso, que nos vai a poñer un pouco, bueno, aí a dicir todas as cousas interesantísimas que se dixeron aquí. Vale, bueno, gracias.